Río Natura Monbus tiña onte un encontro moi complicado na pista do Valencia Basket e os de Moncho Fernández non tiveron opción. Perderon por 17 puntos, 81-64. O Río Natura Monbus perdeu ante o Valencia Basket na Fonteta por 81-64. O equipo santiagués entrou no partido moito mellor co valenciano. Cun atinado Wacinski e cunha boa defensa conseguiu irse no marcador ata unha vantaxe de 11 puntos. Acabou dominando o primeiro cuarto por 8, 15-23. Foi unha ilusión, un espellismo. O Valencia, con Peraso buscando solución desde o banquiño, apretou a liña defensiva e o Obradoiro desapareceu un ataque. Atasco dos de Moncho Fernández, que anotaron 4 puntos en 4 minutos. O Valencia, con Sato e Rafa Martínez en plan estelar, voltearon a situación e o resultado. Mediado o segundo cuarto, púxose por diante. A partir de aí, o Río Natura foi se diluindo. Mal atrás e peor adiante. Pasou polo descanso 6 puntos abaixo. Na segunda metade non houve partido. O Valencia seguiu sumando cun acerto dun 64% en triplas, 11 de 17. No Obradoiro, a porcentaxe neste apartado foi dun 20, 4 de 20 desde a liña de 6.75. Con diferenzas entre os 15 e os 20 puntos moveuse o encontro ata ese 81-64 final. Rafa Martínez con 19 puntos, Exacto con 18, foron determinantes. Moncho Fernández lamentase da baixa porcentaxe anotadora ante un equipo tan físico como Valencia. Lógicamente, es un equipo de Euroliga con ese nivel físico, ficha nos dano, non? Pero penso que tamén estivo en outros aspectos, como poido ser de novo a nosa baixa porcentaxe de acerto, non? Nos tiros de campo, outra vez tiros moi francos, que non somos quen de anotar.